Señores, señores, son as 7 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo. Quen vos dixo que pararades de aplaudir? A ver, é que... Disculpademos da casa, pero se podeme permitir a licenza porque son xente de Arzúa, que está hoxe aquí, veñen da EFA, xente da miña vila, ademais da miña parroquia, do lado da miña casa, e estou encantadísimo, así que o aplauso é pa vos. Gracias por vir hoxe aquí, pasar a tarde con nós, no Voltas co Prado da Televisión de Galicia. Público maravilloso, evidentemente, porque é de Arzúa, é así. E ademais podedes seguirnos, como sempre, nas redes sociais, en @voltascoprato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Non están todas, pero, bueno, nós ímolas subindo pouquinho a pouco. Xa sabedes que neste mes de Nadal estamos facendo receitas riquísimas para que podades facer na casa durante todo o mes. E atención, porque imos chamar... Ostras, ese turrín moi bonito, quedou moi ben. Imos chamar aos cociñeiros de hoxe que pasen, por favor, Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Paga. Ajá. Por fin se alinearon os astros e por fin lle podo dicir a Xulio Mato o que sempre quixen dicir toda a vida. En Arzúa, Xulio Mato, estudiamos. Eres estudiamos. Hai instituto. Hai instituto, hai cola, hai instituto, está a EFA. Eso non quer decir nada. Hai dous coles. Che que imagínate, estamos Eso escolarizadísimos. a mí parece un desperdicio de medios. Escolarizarnos por Arzúa. No, a ti. A mí. Bueno, como estás? Moi ben, Ben, moi sí? ben, moi ben. Estás ben? Moi ben. Estás contento? Todo contento. En Silleda tamén hai institutos, non? Sí, e colexio, dous. Dous tamén? Joder, como estás? En Silleda, Que malada. É unha galiña azul. É unha galiña azul, Ostras, en Arzúa tamén, non te vienes a... Non estamos competindo. Non, estamos a tope. Estou dicindo que é biblioteca. Non me interesa, nós tamén temos biblioteca. É Concello Novo. E tedes festa do queixo. E temos piscina. E nós tamén dúas. Pero non unha. E nós É outra para nenos. Unha descoberta e unha climatizada. Non, esa está na campaña electoral. O sea, no. Nas Nas promesas da campaña está. Está a piques. Está aí. A nos falta o Falta auditorio. o terreno. O auditorio. Nos temos tamén. Auditorio. Xa o que nos falta. E temos Semana Verde. Vale, xa está. Tedes Semana Verde? Non temos Semana Verde, pero temos o recinto feiral Terra do Queixo. Lucía, Madre mía. que tedes en Ribeira? Ribeira temos de todo. Mar, Mira, en teñen mar. Oleiros, na miña parroquia, temos unha gasolinera, un hospital, varios bares, un restaurante de primeira categoría. Ostras. E varias piscinas, todas privadas. Pero... Sabes o que ten tamén? Dúas chapas. a que non tedes unha cousa? En Compostela, unha catedral. Non, xa sei. Non tedes heliporto, e nós en Arzúa... Sí que temos, que digo, que hai un hospital, el hospital de Barbanza, temos o heliporto de todo o Estación de hospital. bombeiros. Bueno, pois nada, nós tamén, que de veña. cousas temos en Silleda. Imos cociñar a ver que nos trae, non podía ser de outra maneira, Xoel de Arzúa. Ola, eu son Xoel, veño de Arzúa, de Efe Piñeiral, e gústame moito das carrilleiras. Na miña casa as fan moi ben, sea da maneira que sea. Quería que as fixesen aquí tamén para min, para ver que tal as fan. A ver se así tamén podería aprender unha maneira nova de facelas, para explicar tamén na miña casa e aprender tamén a facelas eu. E quería tamén mandar un saludo para a Efa Piñeiral e para a miña boa. Un aplauso para Xoel de Arzúa, que está hoxe con nós con a Voltas co Prado da Televisión de Galicia. Cando entre teño unha pregunta para ele. Cando entre. Vale. Pero bueno, ven despois. Faceiras. Isto, material de Nadal, Sí. Do bo, que vas facer? Material de Nadal ou de celebración. De celebración, do que queiras. Non é algo excesivamente carísimo. No. Vale. Vamos a facer de porco. As de terreira sí que son excesivamente carísimas. Son moi caras as de terreira. Ahora toda a terreira é carísima. Bueno, vale, pero Pero pensei é máis barata que o solombo. É máis barato que o solombo, pero tamén Pensei que dicías eu tamén que... prefiro o solombo. Vale, pensei que dicías que eran especialmente caras as faceiras de terreira. No, son especialmente caras comparadas con estas. Pero estas son igual de resultonas. Por veña. Entón, carrilleiras. Que é o mellor que podes facer antes dunha boa comida? Un vermú. Pois vamos xuntar todo, carrilleiras ou vermú. Vale, vamos a utilizar, en vez de viño tinto, vermú, que non deixa de ser un viño aromatizado, entón vai ter un montón de matices. E despois vamos dar un final maravilloso con un poquinho de caramelo. Pero non vai ser un aperitivo, vai ser un primeiro plato, un principal. Dixen que mesturamos o aperitivo Vale. das faceiras. Vale. Que non me escoitas os fiamentos. Os fiamentos. Vale, pois Xulio Mato vai facer unhas faceiras con vermú. Atención, É o un vermú. puré de rebuxón. Un puré de chef. Un puré de pataca super rico, con mogollón de manteiga, vas flipar. Como lle gusta a Xulio Mato utilizar a manteiga? Xulio Mato vai facer puré, faceiras, vermú e Lucía Vázquez. Eu vou facer faceiras ao viño tinto, Esa é o bo. que é a receita perfecta para que todo o mundo poida facer comida para Porque moitísima xente en Nadal con pouco esforzo. Porque eso sempre funciona, Xulio. O sea, faceiras con O viño... vermú é un viño
aromatizado. Bueno, pero con viño tinto furrula. Pois con isto tamén, vale. Vale. Verémoslo. Pois, señoras e señores, cociñamos faceiras. No voltas co prato marchamos con Lucía Vázquez. Veña, vamos alá. Objetivo distinto, que soy como un vino tinto. Ay, moito che gusta que esa se me música, toma en frío engaño. Y con los años me hago más listo. Cariño, tómame calentito a tu ritmo, que soy como un vino añejo, que hace ya tiempo me ando buscando y no me encuentro ni en el espejo. Recapacitas. Bueno, xa está. Claro, porque é o meu primeiro CD. O primeiro CD que tiven foi de Estranges de Estopa. E sale un... Aquel que salía que era con maqueta. Claro, e sale, e ademais Tamén sale como un jabalí na portada, sabes? Sale un jabalí. Pois mira, a partir dese fixeron Ainda todos sonaba iguais. así a garaje, mira. A garaje. Sonaba a garaje, que el primeiro. A ver, que vas Era facer? moi bo. Primeiro, marcar as faceiras. Sabes Vale. se quente un poquillo máis o aceite. Xa Bueno. botamos aí unha. E mentras, mira, vou nas facer. Eu vou facer unhas faceiras. O viño tinto, moi sinxelas, de verdade. Para calquera que teña convidados na casa, teña que darlle de comer a moita xente, e non quera estar todo o día pegado á cociña, isto, veredes que sinxelo Porque é. quedan ao chup-chup, non? Exactamente. Ah. Isto, o traballo de facelas é nada, basicamente o que estamos facendo agora. Mira que como se hinchan, como se encollen cando as metes. sellalas aí. ben polas dúas caras. Hola. Que Cando guai. estén selladiñas, imos dispoñer uns allos así, uns dentes de allos machucados e pa dentro sen máis, Ole. unhas pouquiñas de pimenta negra, cubrímolas de viño, tapamos Aí xa está. e a tomar o vermú. A xente da casa que nos chame ao 664-483419, se é o teléfono da Voltas co Prato, podedes chamar, comentar o que queirades. Se alguén está vendo a televisión e vai ou foi a EFA Piñeiral de Santa María de Arzúa, por favor, que nos chamen directo á Televisión de Galicia, porque estamos coa xente da EFA. 664-483419. E recordade que, como sempre, repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 outra no Voltas co Prato da televisión. Xulio Mato dos estudios. Porque se estudia. De grabación. Nesta televisión, claro, nesta televisión estúdiase tamén. Que os saibas. Que lle quede claro. Que máis, Lu? Mira, estou cortando unhas mazás. Vamos a acompañar estas carrilleras maravillosas cunha salsiña de mazá, que tamén se fai sola, faise sola. Non lle sacamos nin a pel, mira. Cortamos así en Non anaquiños. lle sacas nin a pel? No. Por qué? Porque vai lle dar color. Solo pola cor? Sí, Pero por vale triturar, entendo, sí, non? vou no triturar. Ah. Entón, poñemos aí o lume, encendemos o lume, a tope, Esas faceiras unha gotiña de auga van ben, eh? Gústame. e tapamos tamén. E isto en 15-20 minutos debería estar. E non Pero se antes. queiman nin nada as mazás. No, porque lle posamos un poquinho de auga debaixo. Para Hai- iso. Hai que mirar que non se nos vaya a auga. Ademais están tapadas, o cal o vapor que evapora non se vai a ir, vai volver para baixo. Ainda que ten aquí unha... Perfecto, pois vamos deixar a Lucía aquí cociñando e imos con Xulio Mato, o home da piscina de Silleda. Xa verás que piscinón van facer, eh? Vas a presentar ao alcalde para que che construa, para dicir que vas facer unha piscina climatizada. Non valgo para a política. Non tes paciencia. Non valgo para a política. Non tes paciencia para a alcaldía. Non teño paciencia para esperar por a piscina. Ni para esperar para a piscina. Bueno, mira, como ben dixo Lucía, primeiro de todo vamos a sellar, vale? Xa temos selladiñas. Oh, Ten pintaza xa, eh? xa o le ben, eh? Hombre, claro, a carrillera é moi resulta a mí. A non gustanos tanto a carrillera na casa que puxémola na nosa boda, eh? En serio? A carrilleira, sí. Cando non se levaba, agora xa se leva, poñela, pero agora xa non Porque ten mérito. as faceres de porco para a xente que estea na casa que diga, ai, non sei o que é. Que é? Exactamente. A bochecha, exactamente, a bochecha do porco. Eso é. Que iso ten que saber ben por, o sea, non hai ten que Eso saber está, ben. claro, eso é todo xelatina, eso é... Mira, Cando miras pa un porco, dis que cara tan bonita claro, ten, mira, que aí dan ganas de comelo. Claro. De feito, pum. Pola bochecha. Bueno. Exactamente. 2 dentes de allo e 2 cebolas, vale? Solo llevamos botar cebola. A mí gustame facelos só con cebola. Con Para moitas. qué? Para qué? Para... Como para qué? Ah, no, que me gusta... Pero cebola, o que vamos a facer é... Desglasar. Eso é. Pero digo, que me gusta facer este tipo de guisos que lle leva un poquinho máis de tempo e as... E as cebolas, pois,
e a caza e todo, só con cebola, con moita cebola. que rico. Fíjate, as carrilleiras que temos é 2 cebolas enteiras, vale? Como se fora un bacallao portugués. Entón, sí, entón vamos a ir a dar caña, son bravas, estas, Son ademais. bravas, estou te vendo... Sí, mira, Fastidiado. tan pronto teñamos todo levantado, xa vamos a volver as faceiras para dentro. Moi ben, pois vamos chamar ao noso convidado de hoxe. Recibimos cun forte aplauso, por favor, público, aplaudimos, a Xoel Arzúa. Buenos días. Atención, no. Atención. Ti de Arzúa non és? No. Ves? Home, é que... Arrímate adiante. De Arzúa non é, porque eu teño fichado as caras de Arzúa. De onde és? Del Grove. És do Grove? É por dixetes que és de Arzúa? Me dijeron antes que dijera Ah, Arzúa. tienes que decir que... Quen te dixo? Unha jefa ou alguén por aí? Con la que me hizo el vídeo. Ah, dixo che ti di que és de Arzúa. Que vengo de Arzúa, porque Ah. vengo de Arzúa. Claro, porque estás na EFA. Sí. E que tal? Bien, por ahora bien. Mas che vale decir que ben, Si no- Si dis que mal, me cago, aquí non andamos con historias. Bueno, entón, mandaches un saludo a túa aboa. A mi aboa. Como se chama? Mucha. Mucha, un bico grande. De onde? bicazo. De onde? Do Grove tamén. Do Grove, pois, mucha do Grove, un bico grande de parte de Xoel, non de Arzúa, do Grove. Veña, ti querías faceiras, non? De porco, así, unhas carrilleras. Aí, unhas carrilleiras. Perfecto, pois Xulio Mato vai che contar o que vai facer. Xulio. Xoel, gusta cho vermú? A mí gustame todo. Pois xa está, pois entón vai cho... Menos mal. Menos mal, que non. Bueno, mira, vamos a facer, normalmente se fan con viño tinto, branco, tal, esta vez vamos a facer con vermú. E vamos a botar un bo vaso de vermú, Mira, ahora temos xa levantamos todo o que estaba agarrado pola faceira, vamos a volver a pota. E ahora que vamos a facer o primeiro de todo, un bo chorretón de coñac. Isto podémolo queimar ou non? Que pasou? Vou aforrar unha pregunta complicada neste preciso instante, Xulio A ver. Mato, porque como non sabemos a idade real de Xoel, Igual, isto evapórase todo. xa sei, pero por si acaso. Aquelo leva unha ola de viño Por tinto. eso. Non vamos preguntar a idade de 16 Xoel. anos. Me cago na... Cantos? 16. 16. Non se che botan? No? No. Estás cascado pos anos que tes, Sí. Non pasa nada que isto vai se evaporar Isto todo. evapórase, evapórase. Vamos a botar mitad do vermú, va, para que evapore. No, vamos a botar todo. Tío, non te preocupes que isto é... Moi ben. É sin alcohol, xa verás. Valo ferver todo. Isto vai ferver, claro, isto ten que ferver durante unha hora e media, ou 2 menos cuarto, vale? A de Lucía díxome que lle levan 3 horas, porque fai un chup máis... Eu 3 horas. Máis despaciño, é 1 hora e media. Moi ben. Por qué? Porque vamos tapar. Entón, o tapala tamén... As de Xulio van a estar duras, aviso. Non tengas miedo. Non tengas miedo. Bueno. Que máis? Que llevas? Que máis? Mira, o que puré máis vai de levar? pataca... Que me dis do puré de pataca? Gusta un puré de pataca? Sí. Pois vamos a hacer un puré de pataca dun chef francés que é Joël Robuchon, que fixo un puré tan espectacular que é internacional. Vale, leva moita manteiga e un poquinho de leite. Pero o resultado é unha pasada. É super cremoso e para acompañar así un guisiño de carne vai de maravilla. Vale. Tendrás mucho gusto. Pois esta é a idea de Xulio Mato, pareceche ben, mal. Perfecto, parece. Tes algo que criticar? Si queres criticar algo, podes. Aí eu non sei cociñar, eso critica outro. Isto é moi... No, critica este que tampouco sabe. Este me critica moito. Sí, sí. É moi criticón. Él non sabe, pero él critica. Como é gratis... No, porque págame por criticar, Xulio. No, pagante por presentar, non pon criticador, pon presentador. Tens razón. Claro. Poñería crítico, non criticador. No, criticador. Crítico. Ves como non tes estudios? Testi. De Veña, presentador. vamos con Lucía, anda, arrímate para aquí para Lucía. A ver, Lucía, contalle que vas facer ti. Pois eu vou facer tamén unhas carrilleras, pero en vez de con vermú, con viño tinto. E estas ben feitas, ben tenriñas. Chup lento. Botamos e cubrímolas ben de viño tinto, que vai evaporar. Isto é unha receta tradicional que comen os nenos nas casas. Comen a Isto todos. non ten mal. Imos deixar que faga un pouco de chup, tapámolas e deixámolas aí e podemos ir tomar o vermú ou unha Coca-Cola ou o que preste. Moi ben. Primeiro E por outra incitou a parte- Bermú, despois dixo a marca da cola, moi ben. É Genial todo. verdade, dixen Lucía. a marca. Estás a tope. Todo genial, todo de cara neste Fija, programa. aparte que a mí non me gusta máis a competencia, mira como son. Vale. Peso parva. Ah, porque empeza por pex. Sí. Sí, Diela. E vou acompañar dunhas pataquiñas así, unhas chips cadradiñas, a ver como vai o aceite. Aí anda, aí anda. Casi. Imola secar un pouquiño. E dunha salsiña de mazá. Gusta a salsa de mazá? Non sei. Vamos pois xa non- non hoxe sei. vamos a averiguar. Que non lle gusta todo. E Exactamente. dixo que lle gustaba todo, se hai algo que non sabemos. Sí, lle gusta. Mira como evolucionou esto. Cando falábamos do vermú, Bueno, dixo. ainda lle falta. Ui,
Vai empezar a saltar eso. Vamos a ver. Vai empezar a saltar eso, Xoel. Polo tanto, Non salta. vouche a forrar que che salte en riba e vouche preguntar... Eu mixerica, sempre te medo Sí. que se salte todo. Vouche preguntar cal levarías para Arzúa, para a tua xente da EFA ou para o jorobe para a tua avó. Se tens que escoller unha. Cando as probe. Aí está. Bueno, a ver. Grove 1, Arzúa 0. Sí, sí. Grove 1, Arzúa 0, por momento. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, depois chamamos, vale? Xente A zona este. de- Sufridores, aí a sufrir. perfecto. Un aplauso para Xoel, que ven de Arzúa, do Jorobe, non sei onde ven. Vale, vir ven de Arzúa. Este día estamos dando o mellor de nós para que teñades receitas ben saborosas para os vosos menús de Nadal. Esta semana fixemos aperitivos e primeiros pratos, así que vai sendo hora de pasar ao principal. Hoxe tócalles a quen das faceiras, sí, as bochechas. Este corte é agora moi popular e incluso é un prato de festa, pero, sorprendentemente, ata hai non moitos anos, era unha peza das miudanzas que non tiña moito valor. As faceiras de porco son xelatinosas e cun bo cociñado convértense nun prato meloso e saboroso que non vai deixar a ninguén indiferente. Dádelles o seu tempo, non menos de hora e media, e elas, as faceiras, digo, recompensaránvos cun aplauso dos vosos convidados. Acompañades cunha salsiña, patacas, castaña, mazá, calquera acompañamento caelles ben. Probade e contade, como sempre, en @voltascoprato, onde nos tedes que seguir, porque están aí as receitas, Recordade que están aí as receitas. Imos co futuro alcalde de Silleda, Xulio Mato. Aí está, aí. Futuro alcalde de Silleda. Aí está. Sin Que campaña, sin campaña. Non digo que vai a facer unha piscina. Que? Non digo que vai a facer unha piscina, porque se me ocurra fagua. Pero fala vamos. pa ti. No, pa todos. Fala pa o Mira, concello. vamos allá. Mira, O temos altruista do Concello, sería. as patacas con piel, que mira, son moi boas de... Hai que ter cuidado porque están quentes, Hai que pelalas en quente, traballalas en quente ahora, vale? Da Non igual, podemos- se ti total, a ti non tes sensibilidade nos No, dedos. que va, por eso está aquí pousada a pataca, porque non teño sensibilidade, no, ahora están moi quentes, O día que vai a renovar o DNI non che colle a güei de tilar, Vanche decir... Vai ir a Vai co iris. Vas ir a outro país, que sabes cando entras en moitos países pídenche poñer as huellas todas, vas dar error, Poñer as huellas todas. Sí, é verdad. As huellas todas son, é así. Pero mándanche poñer así Ah, todo. sí? Non sei, Claro, en non sei. moitos países sí. Tens que estar moi viaxado. En moitos países mándanche poñer así, malo o dedo e todo. Joder, están quentes, Bueno, mira, vamos facer esta cantidad, porque senón vou botar aquí o día. É aproximadamente 1 kilo de pataca, vale? Vale. Isto será, aquí teremos uns 600, con isto 800. Ti verás o que faz para e quedar a toda esa xente a comer. Bueno, pero é probar, É probar. Probar, o carallo que este está medrando. Sí, por eso che digo que este Por eso. fame han de ter, Bueno, pelamos ben. Vou, Ostras, sí que debe queimar que está... No, queima, colle. Non quero queimar meu, queimate ti. Vale, mira, isto xa está. Vamos a retirar esta pataca de aquí. Entón, agora o que facemos? Poñemos isto no medio da mesa, isto retiramos. Aí vai. Me encanta cando estás facendo as cousas en voz alta para que faz máis, sabes? Ahora tal, ahora machacamos. Entón, agora o que vamos a facer é Ah, dilo por esmagar ti, isto, pensei vale? que dicías por No, mí. por min. Mira, vamos a botar un poquinho de sal e unha poquinha de pimenta. E agora, esmagamos. Aí, machaca. Podémonos pasar cun pasapuré, se non temos pasapuré, pois con isto. Recordo a xente da casa que nos podedes chamar, 664-483419. Vai haber preguntas de concurso, imos repartir cartiños, así que moi atentos e atentas ao programa de hoxe. Se estudiaches na EFA, chama, porque queremos falar contigo. Chama que matriculamos en directo a xente aquí. Veña, vamos con Lucía Vázquez, vamos para lá. Tío distinto, que soy como un vino tinto, que si me toma en frío engaño, y con los años me hago más listo, cariño, tómame calentito a tu ritmo. Non sei se é verdade eso de que te faz máis listo, Eu creo que non. Pa min, Pa min. Que cosa? É que non vexo, perdón. Que dis, que te fan mal? Non vexo sen gafas, e con elas tampouco, que fago? Pon lentillas. No, pero que dixeches? Que te faz máis lista, que dixeches? Que a canción di, que cosa... Mira, algún está suflando, Isto parece milagreiro. Que a canción di que cosa nos fai máis listo. Eu digo que a min dá má sensación de que eu non. Ah, vale. Ah, teño unha pregunta relacionada ca canción. Teño unha pregunta relacionada coa canción. A ver. Señoras e señores, con que líquido fai Lucía Vázquez as súas faceiras? Viño tinto. Viño tinto. Chamade ao 664-483419, 50 euriños en xogo. Con que líquido fai Lucía Vázquez as súas faceiras? Viño tinto. E ahora, aí. Que soy como un viño tinto. Aí está. Moi ben, chamada ao Voltascoprato, vale, 50 euros.
As patacas teñen un pintón, Ai, mira esta, mira esta, Inflou, como inflou. quedou. Inflou, esa gusta, che. Mira, Xulio, suflou de casualidad. A ver. Suflou, suflou. Ah, sí. Esa poderá rellenar. Bueno, parece que estou en De crema de condicións. padilla. Colla aí, que se está vendo, colla aí. Mira, mira, unha pataca suflada. Isto de que sufle, claro, isto pódese controlar. Ai, que marcha, que marcha, que marcha. É o que ten. Aquí, pero suflou a outra. Oh, Outra está suflando, máis, está suflando. Ao final vai facer pataca soufflé. Acabouse a mala racha. Bueno, Bueno, ahora podría A ver, que estourar, dixo saltarche o aceite na cara e volverías ter mala sorte. ou mancharse a ti a camisa. E ti podías tamén estar calado ese dajo bonito. Que vamos. Sigues co dedo mancao? O do pé, sí. Pero Teno roto. Creo que está roto, sí. Rompiche? Un pouco, sí. ou fisuráchelo. Non lo sei, algo ten. Pero, a ver, si o rompes daste conta de que o rompiche. Sí, porque doe, non, ton rompino. No, pero podelo ter fisurado que doa. Pois unha de dúas é a que me pasa, Pero, cañotas. espera, que me está dicindo a directora que non foi ao médico e que o atou ela. Porque o médico leva moito tempo e total, como é o pequeno e o que che fan é ata... Non fagades o que fago eu, eu Ah, no, son unha burra. non o contes. Até aí no do lado. Non hai tratamento máis que ese que eu sepa. Claro, nos anos de estudio en Arzúa, Claro. de medicina, aprendín que non hai máis tratamento que ese. Nah. Bueno, estas patacas... Estás moi estas sí, gracioso sacando e poñendo as gafas todo o tempo. porque non miro. Vou na sacar, a ver se non baixan. Buah, isto... Uf, Esas patacas están moi ben, non quería dicilo eu, pero... Sabes o que está moi ben este puré? Mira como suflaron, A Xulia non se sempre soso. Puré esa fixen eu pola mañá. Todo o mundo fai puré. Buah, te Todo queres o mundo morir. fai por ele. Este está que te quieres morir, eh? Ahora vou saltear unhas uvas, por eso de que é Nadal. Ah, vas a engadir unhas uvas Sí. ás faceiras. Sí. Con manteiga tamén, como Sí, Xulio, pero non? pareceme moita esta, fíjate, vou poñer solo así. Pouquinho. Así, e un pouquillo de aceite de oliva para que a manteiga non se queime. Correcto. Correcto. Oh, Vamos a que rico esperar vai que- estar isto, eh? Que se derreta e Está me vamos, dando un pouco de envexa Xoel, hoxe. e vamos mirar como vai esta mazá, a ver se xa podemos... Ui, un pouquillo máis, un pouquillo máis. Sí? Están nos chamando. Pedín que nos chamaran de Arzúa, pero parecíalles moi lonxe e chámanos de Ordes, daqui ao lado. Bueno, tamén está ben. Está ben, está ben, tamén está ben. Javier, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como que nota? estás? Como estás? Moi ben, moi ben. De que parte de Ordes és ti? Er máis De tirando... aquí do centro, da capital. Ah, vale, és da capital. No, preguntaba se eras máis tirando para a Coruña ou para Santiago. No, no medio e medio. No medio e medio. O sea, eres dos ricos de Ordes. Sí, casi. Casi. Pero falando de estudar, eu son de Ornes, pero a filla estúdame en Arzúa, En serio? En donde? Lima, pero cantos No alumnos FAO, hai aí? pa profesora de... Ostras. Pa profesora de escola infantil. Oh, está estudiando en Arzúa, ves? Pero é que en Arzúa formamos moi ben a Ao xente. final vai ser verdad. Joder. Sí, está moi contenta. Mira, está moi contenta, ves o que di? Que pasa que Xulio aquí fala sin terminar? Pois a verdad Piñeiral, ten máis ben, cara de está boa me xente dicindo esta xente. Piñeiral. Non sei Ah, se no é Piñeiral, Pablo. con eles, Sí. entonces. O sea, a tua filla, como se chama? Podes dicir como se chama? Sí, Elena Zendal. Elena, como é? Zendal. Elena Zendal. Ah, está dicindo aí a profesora que sí. A ver, sí ou non? Sí, Elena Zendal. Pois Elena Zendal vas ter un 8 e medio. Moito así. 8 e medio. Pois mira ti, que coincidencia. Ves? Casualidade, eh? E ainda Está por moi riba teu contento. pai, Elena, ainda por riba teu pai pode levar 50 euros para casa. Mira ti. Vamos alá. Con que líquido fai as súas faceiras Lucía? Con viño tinto. Moi ben, un aplauso para Javier de Ordes. Que sai un momento. Moi ben. Javier, viño tinto, como dicías, copa. 50 euriños que marchan para ti, que vai gastar tua filla en gasolina para ir a Arzúa. Pois non, porque, bueno, gasolina jarto eu, que ela está lá toda a semana. Ah, bueno, pues entonces para pagarlle o piso ou a casa, o que sea. Sí. Exactamente. Exactamente. Por regalos tamén. Ou para, eu que sei, Para ou Nadal. para regalos para Nadal, é certo, é certo. Un bico grande, Javier, gracias por chamar. Gracias. Hasta luego, chao, chao. Chao, chao. Que casualidade, eh? Pois a verdad que sí, Veches. Casualidade moi bonita, ademais. Moi ben, Lucía, recapitulamos, temos as patacas fritidas que suflaron, as faceiras con viño tinto. Sí. Por unha banda ten tamén as uvas moi de Nadal e está facendo aquí a salsiña e mazá. Exacto.
Que eu, a ver, debía estar xa, porque ahora mira xa que plano empezamos a máis ir sustos de tempo para esa salsiña. Moi ben, pois imos con Xulio Mato porque tamén queremos saber como vai. Pois moi ben. Eso se quedan faceiras da pota, Ya le iba a hacer carnitas el sábado A en túa la canción, noche. Madre Ya le iba mía. a hacer chicharrón, Mira, ya le iba a hacer chorizo y un poco Bueno. de jamón. Pedazo de Ben. puré, Pedazo de... Mira que puré. Mira, que o maravilla. puré de Xulio Mato por unha banda. Por outra banda... Por outra ten- banda temos aquí o caramelo con azúcar moreno, que botamos un poquinho de caldo e azúcar. Ah, fixeches caramelo. Vamos a deixar que evapore o caldo, que igual me pasei botando o caldo. Vamos a dar un pouco máis de caña. Entón, Vai. despois imos coar esta salsa encima desto. Vas a queimar. Non se vai queimar, non se vai queimar, ó. Vale? Non seas criticón, que non te lo, Vas que non te lo título. crítico. No, criticón é aumentativo. Vale, seas o que ti crítico. digas. Dis que coa salsa que vas a engadir aquí a salsa. Vamos botar aquí a salsa, entón vai nos coller un poquinho máis outro tono e vai ter ese toque así dulce para contrastar Vale. co amargo do vermú, co sabor do porco, e vai Moi quedar ben. unha salsa super rica, xa verás. E onde está toda a manteiga que dixetes que ibas usar? Aquí, Xa metiste aí? xa metí Ah, aquí. vale. Teño aquí un pouquinho agardado para botar a salsa ainda, Vale, vale, vale. Mira, isto xa, ahora Moi xa ben. temos. Xa o Vale, temos voulle dura. pedir a- Espera, que tes que agarrar aí. E voulle pedir ao noso convidado que se Sí, levantara. pero ten cuidado que ahora sí, isto salta. Para que me queimas, No, xa. ponlo no medio da tixa. Pero me... Xulio! Ponlo no medio da tixola. Xulio. Vai. Xa o collo agora, hombre. Espera que me queimas, como queima. é que ti queimasme, aposta. Veña, Mira. voulle pedir a Xoel que se levante, que veña por aquí, dámoslle un aplauso a Xoel do Jorobe, dando Arturo da Efa Piñeiral. Ponte aquí, por favor. Bueno, Xoel, esto casi está, Perfecto. Isto casi está. Vamos a botar un toquiño de manteiga. Me ca. Un toquiño, esto un toquiño só. E ahora, mientras se nos disolve aquí, vamos a ligar un pouquiño de maicena que temos por aquí, Para que espese eso, para que porque... nos espese un pouquiño. Eso que é? Está dicindo o director que queda moi pouquiño, pero isto é maicena, isto é un pouquiño de caldo. Teño caldo aquí reservado que fun utilizando. Vale, pues entonces nós vamos ver como acaba Lucía. dale, se dale, aquí- que eu simplemente Aí vou na ligar as chiqueira, salsas por veña, todo, vamos ver a Lu. Que Lu vai na llama, Lucía. A ver, Aí vou. Lucía. Salsilla de mazá, mira que coloriño, Ah, quedouche ben, ao final a Sí, salsa esa de mazá. Polos pelos que se nos fixo a mazá, Case non lle dá tempo, pero aí está. Ahora, vamos coller as carrilleras. Mira que blandiñas, Mira, vou chafar unha para que mires, Uau! Desfanse. Van estar boas. Van estar boas. Ala. Ui, vai. Están desexando os compañeros e compañeras de Xoel que acabe o programa porque teñen fame. E están desexando que acabe. Para que o demos. Entón, puré de mazá, carrilleiras con viño. Esta salsiña quería uns minutos máis de reducir. Ou un pequeno truco, un poquinho de maicena, se nos gusta máis espesa. Está ben, porque ten todo o sabor, Joder. Aí vai. E agora, unhas pataquiñas. Vamos con Mentre remata Lucía, porque estamos acabando o programa, vou pedir xa que lle dean un aplauso a Lucía Vázquez polas súas faceiras de porco. Vai rematando, Lucía. Vamos con Xulio. Bueno, esto está, mira. No, isto está, xa tiña que estar, que hai que acabar. Xa estamos, mira, temos aquí a sobremesa. Apágame ese lugar. A sobremesa? A sobremesa, digo. A mesa lista. A sobremesa. Mira, poñémoslle un par de faceiras enrima do puré. E simplemente despois Xoel, vas ter que probar na llama, salseamos. No, que... Sí. Mira que maravilla, que brillo. Que platazo, Que ricas. Pregunta de concurso para a xente que está na casa. Con que acompaña Xulio as súas faceiras? Con puré. Con puré de pataca. Con que Puré de acompaña pataca. Xulio as súas Con faceiras? puré de pataca. Con puré de pataca. 664-483419. Aplauso para Xulio Mato. Vamos. E nós vamos probar. Por favor, pase por aí. Vamos por aí. Xoel, aí á dereita. Ponte aquí, aquí, no cabeceira eres o importante. Así que, vos chamade, 50 euros en xogo. Xoel, xa podes ir probando o de Lucía, o de Xulio. Mira, pa, aí quedou, que platos, A verdad que lle quedou bonito. Valle dando que hai que darlle paso aos compañeros. Mentras tanto, repartimos cartiños, imos á mesa. Andrea, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Moi ben. Bueno, por veña, por 50 euros quero que me digas con que acompaña Xulio as súas faceiras. Con puré de patacas. Moi ben, un aplauso para Andrea que leva 50 euros.
Xoel, ti come, cuidado. Un bico moi grande, gracias por chamar, Gracias a vos. Veña, 50 euros que van para ti. Xoel come, non mires para atrás para a xente. Teñen envidia. No, é que tens que probar o outro tamén. Proba outro tamén. Home, é que se o deixas, Polo menos se o deixas levo todo. Eso Ah, tens que ten dilo ti. boa pinta, Vamos alá. Mira como se des fan, Lucía, en hora e media. Veña, Fixeches trampa, que non foi hora e media. estamos xa no tempo da hora galega. Vamos alá. Nada máis maus. Xoel, de Arzúa, bueno, do Grove, de onde queira ele. Quen gaña hoxe unha volta co prato? Non sei, Pois ou Lucía ou Xulio. Vou votar a Lucía. Lucía Vázquez, aí está! Moi ben. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis recetas no Voltas co prato a Televisión de Galicia. Chao. Mua.